estalar. Vou estalar. Naide nos das a chourifiños nunha bota, copiños de ribeiro nin pulpiño de carnota. E a min o que me chifle unha boa grella criolla cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño del bariño, iso sana é. Pa min un peixiño da ulloa, iso sana é. Pura sana é. Arredemos, a ver se agogo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou, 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 vou. Tráeme ese boi que o papo con filloas, con viño de chantada que é mellor que o de Rioxa. Carneiro de moraña con chicharros e cebola cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño de albariño, iso sana é. Pa min un queixiño da ulloa, iso sana é. Pura sana é. Arredemos, a ver se agogo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou, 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 vou. Un roscón. Eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Un roscón, eu quero un roscón que de postre está mellor que un pemento de padrón. Ei, eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Ei, non te deites. Vou, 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 vou. Eu vou estalar. Moi boas, benvidas, benvidos. Recibide a meirande das apertas a esta nova entrega do programa de dietética na Lobeira. O dietista lobeirista con Sandra Román, a nosa dietista de cabeceira, e hoxe imos ir ao médico, como dicía unha curmá da miña muller cando era pequena, ao mécolo. Entón, imos ir ao mécolo con Álvaro de Teis, póñome aquí xa paisado, imos poñer a bonita, esta é a bonita. Entón, benvida Sandra, benvido Álvaro a este o voso programa na Lobeira. Hola, boas, obrigadiño, Fran, pola presentación. Que tal? Bueno, teño que dicir que estou maliña, así que igual me dá un ataque de tos ou algo. Estamos todos fatal. Dicíanos, Dieguito, boas, un día máis por aquí estamos, moi boas, Dieguito. Grazas por estar sempre aí, grazas por comentar. Hoxe imos falar
de cousas médicas. De cousas médicas, e a primeira da que debemos falar, díxome Sandra, isto chegoume Sandra, díxome, tens que poñer isto porque hai que poñelo porque teño moitas cousas que falar, a ver se pode. Sí, pero Entón, bueno, vou primeiro que lanzar a directo a primeira dos recortes de prensa que me pasou, que é este. pero deixa a Álvaro que se presente, que diga quen é. Ai, bueno, veña, pois quito. A ver, Bueno, Álvaro, quen é Álvaro? vale, ben. Bueno, dábame por presentado xa, bueno, como ben ledes aquí, médico na Guarda, non quere dicir que estea de Guarda. Estou na Guarda, vale? De Guarda están outros, na Guarda tamén. Incluso de Guarda na Guarda. Pero bueno, médico de familia, son de Teis, como vedes no nome, aínda que medio de Teis, medio de Valadares. Sí, bueno, formime en Santiago de Compostela, fixen o exame MIR, a período da residencia entre o Centro de Saúde de Matamaio e o PAC de Ponteareas, e despois veu a pandemia, que foi bastante movidita. E nada, aquí na Guarda hai máis de 4 anos xa que estou, case 5, en espera de que se resolva a oposición, pero contento aquí. Bueno. Entón, agora sí, imos lanzar para bilis da nosa dietista, imos lanzar agora sí a directo esta imaxe. Entón, que temos? Vou ler eu os titulares, vale? Os 15 nutricionistas dos centros de saúde quédanse en 9 dende marzo. O Sergas todavía non decidiu en que ambulatorios haberá profesionais. Que temos que dicir a isto? A ver, primeiro hai que dicir que esta é da zona de Vigo. Claro, pues está en Castelán. É da voz de Vigo, sí. Non, pero refírome que os 15 pasan a 9 na zona de Vigo. Ah, vale. A nivel galego sería pasar de 95 a 45. Pois para que vos fagades unha idea. Sí, Exacto. facémonos unha idea, non? Entón, díxenlle a Álvaro, estou fatalos, que viñera, porque Álvaro traballa con Nutri na pública, entón sabe tamén a falta que fan, un pouco para que nos contara un pouco a súa experiencia de médico traballando tamén con Nutri no seu centro de saúde. Contanos, Álvaro. A ver, isto é unha categoría nova no Sergas, porque debe de haber en torno a 2 anos e medio, que temos nutricionistas en atención primaria. Ata onde eu teño entendido, veñen uns fondos europeus que o Ministerio de Sanidade pois encarga ás comunidades autónomas que desenvolvan proxectos xustificados, non sei se me está recibindo ben porque me vai un pouco lenta, ás veces desaparecedesme. Ás veces salta, pero ti sigue. E mentras non che digamos nada, ti sigue. Ben, como dicía, chegan os fondos europeus e o Ministerio de Sanidade pois chama as comunidades autónomas a que presenten proxectos para repartir estes fondos. O Sergas, a Comunidade Autónoma Galega, chegou tarde mal e arrastro. Entón, así como uns días antes de acabar o prazo para presentar proxectos para solicitar eses fondos, dixeron, hostia, que temos isto pendente. Entón, pois mete nutricionistas, mete fisioterapeutas comunitarios, mete mesis, mete gasómetros, mete e a ver se mandan a pasta. E así, pois, foi como correndo e deprisa, foron reclutando os nutricionistas que estiveron a traballar en atención primaria no Sergas ata agora, que eran 95. A esta xente estiveron mareando cada 6 meses con... Sí, contratos de 6 en 6 meses. Claro, a esta xente refirme aos nutris, pero tamén aos seus pacientes e aos médicos dos seus pacientes, porque claro, cada 6 meses, persoas que tiñan seguimento polo nutricionista, non se lle pode dar un cita de seguimento a falta de confirmar se o nutricionista vai seguir con contrato, vai ser renovado ou non. Entón, pois, cando se confirme, que volva a pedir unha solicitude a través do seu médico de cabeceira, co cal máis citas. Cada 6 meses con este problema de teremos Nutri, non teremos Nutri, ata agora foron de 6 en 6 meses renovándolle esos contratos
Parece que se acabaron estes fondos europeos destinados para este tema e o Sergas recibir unha valoración positiva do traballo dos nutricionistas e bo feedback por usuarios e por o persoal, decidiron converter a categoría en estrutural, pero redúcense os fondos. Por tanto, de 95 quedamos con 45, a metade, menos da metade. Estaban tendo bo resultado, polo menos eu, falando da miña experiencia particular na Guarda, con Nicolás Piedrafita, un fenómeno, ao que aquí saúdo, por si decide ver o vídeo este, porque non chegou a tempo, pero recomendo que contedes con el en algún momento. Perdón, Álvaro. Moi bo... Eu quero dicir a Nico que se nos ve e quere vir para o mes, que eu encantada de que veña. Pois xa sabes, Nico, xa si lle direi. Sí, recordarello. Os usuarios e as usuarias estaban moi contentos co servizo e iso xerou, pois, interese. Entón, pois, claro, é certo que foi aumentando a demora nas citacións, especialmente cando temos esta circunstancia de cada 6 meses estar que novamente reiniciando todo o circuito de petición, non? Claro, agora tendo a metade de nutricionistas, as esperas van ser moito máis inmanexables. Que tipo de patoloxías Un momento, porque temos a un lobeirista pro e hai que dicir, porque isto é un directo, non estamos só falando nós. Entón, grazas a Blanco Loureiro por suscribirse de novo a Lobeira Today, 5 meses xa, e boas tardes, porque nos dicía boas tardes e suscribeuse. Entón, moitas grazas a Blanco Loureiro por terse suscrito de novo outro mes máis. Entón, agora sí, podemos continuar. Preguntáballe Álvaro que tipo de patoloxías soedes derivar os nutricionistas para que a xente entenda que en 6 meses non facemos moito. Claro. Bueno, pois estaríamos falando de persoas que teñan entre os seus antecedentes ou diagnósticos pois hipertensión arterial, dislipemia, ou sexa, colesterol elevado, sexan mixtos con hipertrigliceridemia ou non, nos que vexamos que haxa certa dificultade no manexo ou que non haxa un bon entendimento das medidas de estilo de vida a tomar, evidentemente diabetes mellitus complicada con estes outros antecedentes, patoloxías cardiovasculares establecidas, estou falando de persoas que xa teñen enfermidade coronaria, que xa tiveron antecedentes de infarto de miocardio ou de ictus e que precisan un especial control destes factores de risco, obesidades, tamén que falamos de persoas que o mellor teñen interese persoal e tamén desde un punto de vista de saúde en diminuir o seu peso, que tamén xa axudaría biomecánicamente, ou seja, a nivel de dores articulares, pero especialmente sempre que coincidisen varios destes factores, pois unha obesidade, cunha diabetes, cunha hipercolesterolemia, xeralmente patoloxía renal, incluso, tamén, son, en xeral, a maior parte dos casos que derivamos os nutri son estes. A ver, eu sei como traballa Nico, pero é importante decir que Nico que o normal non é dar a típica dieta de caixón do Fisterra, destas que se baixan por patoloxías, que fai tamén moita prevención e educación alimentaria. Non sei se facedes tamén charlas e cursos a nivel do centro de saúde. Temos feito, sí, unhas actividades no Centro Cultural da Guarda nas que Nico participou, sí, ten ido para interagir, digamos, a nivel colectivo con usuarios do centro que se interesan e vai tamén a nosa fisio comunitaria, Marga Prego, e sí que ten habido ese tipo de actividades que eu creo que é interesante que se potencien e que teñan máis espazo no noso traballo do día a día, que parece que está moitas veces monopolizado pola cuestión asistencial e polas citas de consulta, non? Se tivésemos máis ocasións de vernos cara a cara e en grupos coa nosa comunidade, pois estaríamos indo un paso por diante.
Sí, Mirade que sobre di todo. Blanco Loureiro, que di que se está perdendo moito. Estou falando moi técnico, o mellor. O Non sei, mellor, non sei. que diga en que sentido. Que aclare en que sentido, e mentras leo vos o que di aquí Mazmalcap, que di, se a dieta é unha fotocopia, pero tachan dúas cousas e fan unha nota, xa é personalizada. É dieta de caixón personal. Sí, Personal, dieta de caixón. sí. Ás veces é verdade bueno, pois que eu procuro evitar iso. Eu non imprimo dietas. Eu trato de verbalmente aconsellar isto ou outro, incrementar máis este grupo nutricional, ou outro, acompáñalo dunhas medidas de actividade física, e sí que é verdade que cando necesito máis nivel de detalle, pois patínico. Eu xa me irei encargando de seguir a evolución. Porque ata agora, cando non había nutricionistas, erades vos ou a enfermeira, non? A que Sí. tiña que facer certo seguimento. Ujú. Coñezo enfermeiras que fan seguimento máis con diabetes, estas cousas. Sí, dependendo, claro, pois do maior ou menor voluntarismo e interese que lle dedicas, non? Antes, sí, limitábase ao papel que podésemos ter nós ou enfermería. O tempo que teñas tamén para pararte con cada paciente, que é escaso. Ao final sempre estiras, Claro pero que ese é un dos beneficios de que bueno, un dos moitos de que a Nutris, o tempo que vos sacavos, bueno, a nivel económico tamén, a nivel poboacional, a nivel saúde xa non che digo, pero bueno, sobre todo o tempo que vos sacavos de levar unha cousa que ao mellor non estades tan preparados ou tan concreto, pode ser. sí, moitas veces é así. Date conta de que nós temos que atinxir un abano de temas, patoloxías, factores de risco e circunstancias na consulta que na mesma mañán podes ter desde a típicas renovacións de receitas que aínda así te tes que parar a ver cando fixeron os últimos controles e tal, a diagnósticos de patoloxías de enfermidades crónicas como a diabetes, a urxencias, verdadeiras urxencias como ictus ou infartos, a ter que sair a un accidente de tráfico, a ter que sair a unha parada cardiorrespiratoria, a ter que atender a persoa que acaba de enterarse de que o seu pai ten un cancro e está con unha crise de ansiedade, a facer un parte de baixa laboral, a facer un informe médico para a dependencia, e que o abano de cousas que tes que atender no día a día é amplísimo na Está medicina saturados. Lin familiar. fai pouco que van facer, administrativas, especialistas en medicina, van sacar oposicións, que tamén igual me interesa, que é Sí. outra cousa que facedes, moita burocracia, non? Moito papeleo. Sí, sí. A nivel tema baixas laborais, por exemplo, paciente que ingresa porque resulta que fixo unha infección de vesícula biliar e que operaron de urxencia. Pois o día seguinte está no centro de saúde do seu familiar pedindo a baixa laboral. Comprensible, pero realmente se todos os profesionais que en realidade a lei establece, a lei non di que o médico de familia teña que facer a parte de baixa, di que o profesional do servizo público que atende a patoloxía é o que debe de facer a incapacidade temporal. Na práctica acaba no centro de saúde como consulta forzada, como urxencia, non? E iso pasa por diante de problemas de saúde, de enfermidades, de factores de risco que estamos perdendo. Entón, pois, si no momento en que haxa unha descarga desa burocracia, desas renovacións, desas receitas banais, incluso citas ás veces forzadas tamén para... É que o ibuprofeno que puxeste era en sobre, si quere en pastillas. E tes que facer, de verdade, ocupar un oco de consulta para cambiar un fármaco dunha presentación a outra, pois, se no momento en que habiliten a farmacia a facelo, pois, é menos traballo burocrático que tenemos que facer,
ou é que ten cita de revisión co nefrólogo, co endocrino, que lle dixo en 6 meses e non ten o papel da analítica. Pois que habiliten o administrativo para imprimir, xa están habilitados para imprimir o papel da analítica e que se programe, non ocupar un oco de consulta para facer clic, imprimir un papel e que logo a xente teña que estar esperando por... Non? Eu teño unha pregunta. Se... Porque vexo que en todos os chollos pasa o mesmo. É dicir, ao final, todos vemos solucións, todos vemos xeitos de mellorar, non? O que vai mal. Si somos quen nós, ao noso nivel, porque entendo que ti non eres alto administrativo nin alto directivo do Sergas, senón que eres un médico de cabeceira, non? Nun centro de saúde. Si somos quen ao noso nivel de entender, asimilar e mesmo dar propostas de mellora a eses problemas, por que non melloran eses problemas? Porque eso es de Santiago. Eso es de Santiago, non podemos hacer nada. Non dá cartos. Claro, pero é que en moitos casos, é dicir, en moitos casos nin sequera é problema, é dicir, penso que haberá, home, no, porque é contratar farmacéuticos, etcétera, non? Pero haberá casos nos que non implique unha contía de cartos maiores. No, é dar competencias, é dar competencias. Os farmacéuticos dar certas competencias, creo que os enfermeiros tamén están loitando por poder dar medicación, certa medicación, que aí hai unha controversia tamén da leche, e logo faltan profesionais que poderían axudar os médicos que están sobrecargados. Eu cada vez vejo máis médicos que deixan a profesión comitador porque non poden máis. Que bo triste. Sí. Pero sen embargo, despois danse casos, como o meu médico de cabeceira, que no centro de saúde que estaba antes chamaronlle a atención porque se paraba moito coa xente. Claro, que non tiña que ir máis rápido. Sí, sí, sí. Chamaronlle a atención por iso. Sí. Como din en Twitter, related, véxome aí. Non é que me chamen a atención, porque ao final vos sabedes que en 2018 houve unha dimisión en masa de xefes de servizo na área sanitaria de Vigo. Ben, pois desde entón, na Guarda non hai xefe de servizo. Entón, levámonos moi ben. Mira que nos pregunta aquí Blanco Loureiro que di, pero coas consultas telefónicas non se axiliza moito o traballo? Unpopular opinion entre o meu sector e habrá compañeiros, pode ser que estea escoitándome un compañeiro PSG do meu centro, persoal de servizos xerais, pero non me gustan as consultas telefónicas. Moitas veces acaba derivando... Como as citas online, que ao final as faz, pero non é o mesmo, non falta, a mí faltame algo tamén. Non, hai veces que efectivamente solucionan un problema de forma rápida. Sí, algo rápido. Sí, porque no caso, por exemplo, que dicías de cambio de formato de medicamento, máis rápido unha cita telefónica. Mira, que era para que me ampliaras o farmacéutico. Que era para que me ampliaras a medicación, que se me está acabando. Se iso pudera facer o farmacéutico, xa os médicos non terían que pasar. Pero é verdade que moitas citas telefónicas acaban sendo buscar outro oco para ver en persoa o problema. Eu, persoalmente, prefiro a atención presencial. Para ler un análise ou ver unha receta, novamente, o da receta o mellor compro. Para ler análise eu prefiro a cita persoal. Porque, bueno... Eres ver a cara o tipo. Dis? Eres ver a cara o tipo de susto, de en plan mía. Bueno, non é a mesma maneira de interactuar, non é o mesmo falar dun resultado anormal en función hepática, en función do fígado, por teléfono, que facelo en persoa. É dicir, pois, indagar un pouco sobre os antecedentes na súa familia, sobre os seus hábitos no día a día, para saber que medicación ten, se pode estar sendo tóxica para o fígado.
Mira que nos di Blanco Loureiro que di, pero o farmacéutico non sabe se debería seguir tomando esa medicación ou non. Igual ao farmacéutico interésalle que teas aí Sí, para enganchado vender. a A ver, A se tes unha farmacéutico, enfermidade crónica, eu, por exemplo, teño migrañas e cada vez que sabes, fastidio ter que chamar ao médico, mira, renóvame as pastillas, sabes, é crónico, xa está. sí, Sí, eu hai penso que en algún... cousas crónicas debera de ser Sí. a medicación debera de ser crónica. Mira, dinos Sánchez Anxo opina, non sei a que se refire, Boa, tes Sanxo. un berro a ti a que opines. Un saúdo aí para o coruñés en Lugo, en Orbazai. E aquí Nicolás Nico, Pérez, Nico, grande, este é o Nico. mellor nutri da Galiza. Nico, estás convidado ao seguinte programa. Se queres Exacto, vir, xa sabes. podes vir falar con nós. Non se quere, non, Grande ten que ir. Álvaro, para a próxima punto, Aí abajo, fixemos, las xa dietas que de está cajón. aquí, xa que está aquí Nico, vos sabedes que as follas de reclamación dos Sergas que hai que usalas máis, que non pode ser todo queixarse na consulta ou na sala de espera ou na pescadería. Hai que usar follas de reclamación. Outra cousa é que no 100% vayan ser efectivas, pero hai que encher a mesa de quen a recibe de notificación dos problemas. O que ia contar. Pódense empregar tamén para salientar cousas positivas. Pois entón, aquí este señor e eu pois fomos convidando as nosas usuarias e usuarios cada vez que había esta situación de non sabemos se renovan o servizo, a que fixesen reclamacións positivas, a que valorasen adecuadamente o servizo, que se están contentos que o deixasen por escrito. Pois sí, pois o Nico foi o Nico, creo que me dixera. Parece ser que dixeron que está pasando aí en Vigo, que está pasando na Guarda, que hai tanta xente contenta cos nutricionistas en primaria. Dinos máis acá, que gastades os cartos en nutricionistas e o que necesitades son call centers. Sí. Dieguito, pois a min eso venme caralludo, porque sempre me di todo ben, e líbrome de ir á América a esperar unha hora. Sí, en moitos casos sí, é así. Luís M. Pérez dende YouTube, encántame que estades comentando hoxe. Aí tanto está, Luigi, PSG, o pilar do Centro de Saúde da Guarda. Sin este home non viviríamos. de escoita, algunha máis tamén. Debe de haber alguén máis por aí por detrás facéndonos ghosting. Hai que E dicir, Dieguito, Estará aí a carril. eu xa puxen unhas cuantas, jaja, e hasta un email ao conselleiro, e non sei se foi iso ou Os 2 casualidade. días. foi Bueno, casualidade. non sempre será así, pero ben feito. Non estaba no buzón. Hai que reclamar. Eu non sabía que tamén se podían positivo, pero dende agora no Sí. fácil. De feito, o Luís chegou algunha reclamación dicindo que chico máis majo tendes aí na recepción que ben me atendeu. Guapo, Nico creo que é un dos que se move, non? De centro de saúde. Caio Sefrán. Non sei que. Aínda non sabemos para onde vai cada un. Creo que escollen este xoves. Nico, por certo, que o tiñamos compartido con Oia, con Rosal, con Navia e con Bouzas. Era o que te estaba dicindo, que Nico tiña varios sitios. Sí. A partir de agora, con esta reestructuración, vamos ter nutricionista compartido entre a Guarda, Oia, Rosal, Tomiño e Tui. 3 días en Tui, 2 na Guarda. Pero, a ver, pagan dietas. Nico, quédate. Os desplazamentos pagaránllos, ou? Non sei que diga Nico se anda por aí, pero... Que nos conte, si así. Non sei eu. Pero non sei eu, efectivamente. Bueno, preguntábanos antes Dieguito, que Dieguito vese que veu hoxe abrir melóns, entón dicíanos, lanzo vos os mensaxes, e os médicos posiblemente implicados no tráfico de sustancias, bueno, iso que saleu fai pouco. Ai, sí. A ver, o último que lín dese caso, non estou moi atento, pero o último que lín é que falamos dunha rede que tiña coñecimento de que turno tiña cada profesional e que se cuidaban ben de atender sempre cos mesmos, que
porque ao final está habendo moito cambio de persoal, hai moitos cupos que están sin cubrir e que se cubren con prolongacións de outros médicos de centros diferentes, non que van facer aí horas. Non sei se é o caso de Cangas, que estamos falando de Cangas. O caso é que a maior parte destas citas parece ser que se facían con persoas diferentes, con médicos diferentes que moi probablemente non sabían da situación e que en ocasións chegou a haber coaccións e ameazas. Pero, bueno, habrá que ver o que de aí sae. Desde logo non é un asunto agradable. Non, entendo que non. Que cousas. Bueno, pois vamos co seguinte temón, non? Pon a seguinte... Seguinte temón. A ver que vos traedes. Seguinte temón. Non todos, vou traducir, porque como é de Vigo, está en catalán. A voz de Galicia. A voz de Galicia de Coruña. Adrio, paciente con obesidade. Era engadir unha E aí. Non todos poden invertir 300 euros ao mes para tratar a obesidade. Subtítulo: especialistas defenden a financiación de fármacos contra a enfermidade. Fármaco. A enfermidade chamanlle a obesidade, obviamente. Bueno, di aí Nico, perdón, que non lle dan complementos por desplazamento, o sea, que... Para sorpresa de nadie. Non para sorpresa de ninguén, sí. Para sorpresa de ninguén, pois que desfase, tío. Mm. Pois a mí pobre que se quere fatal. De Ten Vigo que a ser- Guarda e volta. Sí. Cuidado, Hai que que non é contando ao motores. lado, non é da Guarda ao mosteiro de, sabes? De olla. De Oia, non. É Sí. da Guarda a Vigo e volta, Sí. Cuidadito, Joder. Pois moi mal o Sergas. Bueno, Álvaro, contanos, temas en pique estas cousas, que Vale. pensas? Ben. Xa está o comentario. Evidente. Un momento. Ujú. Vou remarcar que este comentario non é apropiado, Dieguito. Porque isto non está ben. Tampouco poden pagar 50 euros de gym todos os meses, non sabes se o están pagando ou se o pagaron en algún momento. Ou se directamente non poden ir ao gym, por exemplo. Claro, non, a ver. Non se pode castigar a xente así. É que estás gordo porque queres. No. Non. Vamos a Iso erradicar ese tipo non de leva a ningún sitio. Entón, Iso non leva a ningún sitio. Hai que comprender o contexto de cada paciente, individualizar en cada caso, modular a mensaxe e ver ata onde pode facer cada un. Está claro que non hai tratamentos farmacolóxicos milagro, que non hai pinchazos milagro, que eu creo que se xeraron unhas expectativas un tanto excesivas con estas medicacións que levaron a peticións desmesuradas, desenfreadas e a desabastecimento destes tratamentos que, lembremos, originalmente foron concebidos como antidiabéticos. Entón, houve pacientes diabéticos que se viron privados destas medicacións por este desenfreno desatado basicamente desde os medios de comunicación social. O dito, non hai fármacos milagro, nin hai vías rápidas, nin tampouco nada que funcione por sí só, sin adaptar o réxime de vida e os hábitos alimentares e de exercicio como base, como cimentos do tratamento. Dito o cual, evidentemente, aquilo que demostre beneficio non pode ser o privilexio duns poucos. no, claro. Ahora ben, Di aquí a tal María Adrio, Sí. digo, di a tal María Adrio nesa letra pequena que non vedes ao mellor tan ben, vou tentar estiralo un poquinho máis, a ver. No, xa non amplía máis. A ver se así. Sí. Vale. Pois di María Adrio é unha das pacientes que se atopan a tratamento co fármaco Mounjaro para tratar a obesidade, que chegou a España iba a dicir a Espana, que chegou a España o verano pasado. Sí, ese Dende que utiliza o medicamento, esta veciña de Ferrol, claro, por eso está en castelán, joder. No me quede mal. A voz de Galicia. Di estar encantada e asegura que fai que leves unha vida máis saudable.
Claro, é que unha cousa sen a outra tampouco é, non? É dicir, non podemos fiar en que eu vou tomar esta pílula e xa está. E xa me sento a ver series toda a puta tarde, non me movo, non fago nada, non? Eso está claro, sí. Sí. É complexo porque, por unha parte, entendo. Sí que hai ese pensamento máxico da xente de querer a pílula máxica que solucione os problemas, pero pasa coa obesidade, pasa con todo. Sí, sí, De sí, con de todo, que o contexto non axuda, esforzarse, recordo un paciente que tiven con diabetes e obesidade mórbida que dicía: "No, eu moverme non". Entón é complicado. Para certo tipo de pacientes creo que pode ser beneficioso, penso, pero é o que di Álvaro, é un medicamento, ten efectos secundarios e moitos todavía non se saben. Como vai ser a largo prazo? Pois Non Digo se eu, sabe porque estamos empezando, claro. a efectos dun medicamento non deberían coñecerse xa moitos dos efectos secundarios, é dicir, antes de poñelo en circulación non sí, deberán ter claro, feito. coñécense, pero Sí, son leves, son leves. claro. Sí, hai Náuseas, bueno, ujú, estou vendo aquí, mira, que hai algúns que pode chegar a haber pancreatitis, hipoglucemia, anemia, etcétera, pero claro, é que se pos nunha balanza perda de masa muscular, sí, pode non sabemos ata que punto efecto rebote coa suspensión, se non hai que manter o tratamento pinchazo Claro, de esa maneira crónica. é outra, claro. Mm, Imagínate que alguén empeza a tomar isto, baixa de mm, peso, despois ujú. deixa de tomalo e é como cando te deixas a Bartola nunha dieta, non? Por pero iso que concederlle todo ao tratamento farmacolóxico, a pastilla ou o pinchazo, non é camiño a ningunha parte, se claro, non hai un pero pasa tamén coa cirurxía bariátrica, que aquí hai un médico que a vende como a resposta para mm, todo. E claro, se non hai detrás un seguimento, incluso psicolóxico, para os mm, cambios que van vir, ujú, educación alimentaria, que falta moitísima, sempre o digo, hai exceso de información, pero o de sempre, a xente non sabe discernir. ujú, Entón, agora que pode valer para certa xente que o mellor lle motive a facer sí, cambios porque ata agora non viu cambios, pois pode ser. sí, Pero tamén o que dis ti, Álvaro, non pode ser só para a xente que o poda pagar. sí, iso está claro, Mm, iso está claro. claro. É un prezo que non todo o mundo se pode permitir, pero nin unha cousa nin pensar que a solución para todos os casos vai ser esta, e sen unha base de estilo de vida. Sen esa base non hai nada que funcione verdadeiramente, e esa base debe de ser continuada no tempo. É o que falaba, lin antes algo da dieta milagro. En Mm, xeral non hai moitos milagros, non sei en Sí, Fátima, di pero di dito que é como as dietas milagro logo. sí, mellor en Fátima, pero milagros poucos. E en xeral coa alimentación, Sandra sabrá disto máis incluso que a min, pero do que se trata é de cambiar o patrón de alimentación dun ou dunha a longo prazo e e manter unha constancia. o máis difícil é a adherencia. É Sí. case imposible. O máis difícil é a adherencia, sobre Mm, todo porque o estilo de vida leva unhas crenzas que mm, moitas veces vai xunto á personalidade. mm, Entón, cambiar o chip desas cousas é moi complicado, é Mm, moi complicado. E hai xente que non entende que o mellor importante é, eu que sei, que coma máis verduras, simplemente. mm, Ou que faga máis actividade física, ou sí, que descanse mellor, ou que vaia mellor ao baño. Algo tan tonto, entre sí. moitas aspas, como iso. Pero non, a xente quere adelgazar, Sí, facer e dieta. vense verdadeiras barbaridades, saltarse comidas, ceas sen o componente proteico que sería necesario, por exemplo, pois iso, refeicións nutricionalmente pouco aproveitables, pero que son percibidas polo paciente como unha privación, unha redución do que come, do que inxere, e, polo tanto, percibidas como parte do camiño, cando en realidade, pois,
moi posiblemente non se está facendo ningún favor con esas privacións. Claro. Eu non sei se ti en consulta ves tamén modas a nivel nutricional, ou como o xaxún intermitente, a típica dieta de moda, ou que che digan os pacientes. Algún teño visto, pero non de xaxún intermitente non teño moitos casos que me contasen que estivesen facendo pois iso, tantas horas de interrupción de alimentación. Algunha persoa coñezo que sí que vai por aí. E o tema vegetarianos, veganos? Veganos ata agora non tiven con problemas si nos referimos a baixar de peso ou así, ou se estás cambiándome... Non, refírome, sí, un pouco tamén, Sí, refírome a que hai moitos médicos que sí. aconsellan aos veganos que deixen de selo, porque claro, que Non, iso na miña consulta non vai pasar. Non se vai xulgar esa escolla, pero entendo que se dará con frecuencia. Non é algo que na miña experiencia acontecese. non sei se ves que haxa moitos mitos todavía entre a túa profesión, tanto a nivel nutricional como calqueira, non? Como do acuarios para a diarrea, estas cousas. Sí, moitos, sí. Claro, hai moitas prácticas comúns entre a xente que son comúns porque nalgún momento se aprenderon e moitas delas aprendéronse en consultas médicas. Nun tempo pasado, mellor, cando a evidencia que había non era que hai a día de hoxe, ou porque o profesional en cuestión non estivese suficientemente actualizado. Ese é un deles, por exemplo, os acuarios para a diarrea. É que tamén hai que dicir que estando tan saturados como estades, tempo para actualizarvos moito igual non tedes. Pouco, a verdad, sí, porque hai veces que volves a casa cunha néboa mental que te dá para alimentarte e pouco máis, baixa operatividade. Chegas morto, non? Chegas co encefalograma plano. Hai algúns días que sí, pero bueno, estamos trabajando en ello. A min pásame, supoño que a ti tamén, que moita xente ven a falar ou a contar a parte emocional máis que outra cousa, non As sei. miñas compas dicen que son moitas veces parece máis un cura que outra cousa. Un cura, Sí, xa non che din psicólogo, xa eres o cura. sí, moito. Na miña consulta falase moito, sí. Oe, Estános quedando un programa seriote, oxe, debe de ser porque están medio pachucha e porque estamos aquí tratando temas bastante serios que nos está quedando pouco jiji jaja, oxe, a cousa. Sí. Pois veña, Non, claro, é que temas de acoso laboral, de precariedade económica, de violencia de xénero, ou mellor non tan, pero si dunha intensidade máis mitigada, algúns casos non aínda de todo percibidos pola propia persoa, sí, problemas económicos, preocupacións por fillos con consumos de drogas, sí, non, hai moitas cuestións emocionais, non necesariamente únicamente emocionais, pero que van ligadas ás doenzas que se dan, hai algunhas patoloxías que están moi fundamentadas no estrés tamén. E Dieguito que igual teñen que meter curas para falar só. Claro, o sea, déixate, Dieguito, que xa hai curas o na que tiñen era que pública que meter están pagando, psicólogos, cobrando. de curas. Ao final é outro tema tamén, non todo o mundo pode pagarse un psicólogo ou unha psicóloga. E o que teñen máis perto, pois, é a médica. A min chegoume a decir o meu médico de cabeceira de se podes ir pola privada, aconsellocho porque aquí vas tardar 4 meses en recibir asistencia. Ou 6.
Ou seja, No, bueno, nós a ver, temos unha primeira eu levo consulta dende para a outubro psicoloxía agardando clínica. por unha resonancia, Sí. Dende Nós outubro. temos unha primeira consulta para a psicoloxía clínica, témola en 6 meses aproximadamente. E as revisións serán de 3 en 3 meses, entón, pois, elas mesmas, as psicólogas clínicas, xa eu teño visto algunha nova nos medios tratando este tema das organizacións de psicólogos clínicos, expoñendo que se ven nunha situación na que a frustración maior é que non poden achegar aos pacientes o que precisan. Entón, claro, os pacientes vense abocados á privada aqueles que poden. E os que non poden, pois, Eu o que saco en claro desta charla é que falta persoal na sanidade pública, hai máis categorías profesionais e desmedicalizar un pouquiño a vida tampouco era mal. Importante. E falando tamén de que faltan medios, en canto a TCAs, anorexia, bulimia, estas cousas, o centro de referencia en toda Galiza só hai un, en Santiago. Eh, eh, Sí, non sei se viches algunha consulta, como encara? algún caso sí que tiven, e fan un seguimento de algunha persoa en Tui tamén na unidade de saúde mental de referencia nosa, sí que sei que están facendo seguimento de algún caso deses, sí. Sí, Pero porque aquí creo que os meten tamén na zona de ficha de saúde mental, non? sí. Co resto da xente. Bueno, antes de rematar, está acabando de cargar, imos poñer un pequeno anuncio propio, vale? Non é dos que mete Twitch estos chungos, que como poñemos que dietética, saúde, tal, non sei que, mete que si gominolas, que si tal, Poñate un seguro de salud. exactamente, si pon unha alarma, cousas destas. Sí. No, imos poñer un anuncio dos que molan. Entón, só para tomar un groliño de auga que levo 46 minutos sen beber. Entón, Bebe. imos polo vídeo Importante hidratarse. e seguimos falando xa ata o final. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Bueno, pois iso, Obradoiro Dixital Galego, da que teño o orgullo e o honor de ser o presidente, e da que, se alguén quere dar o paso e ser o presidente, tamén lle cedo os papéis gratamente para poder servir. Pero sí, aí tedes máis, coido que xa debe de rozar os 800, si nos pasou 800 propostas de contido digital en liña, entre as que se contan blogs, porque temos o Blogomillo, recuperamos o Blogomillo, é dicir, se queredes volver a escribir para que ninguén vos lea, un momento, podelo meter aí. O post chachi. Bueno, un bot replicado é importante, dun modo ou outro. Tamén, se queredes facer un podcast para que ninguén vos escoite, pois aí está, podcast tamén hai tamén canles de Twitch e tamén hai canles de YouTube. De YouTube é do que máis hai, pero, o sea, con moita diferencia, porque YouTube leva moitos máis anos que o resto, bueno, non máis, sí, máis anos que o resto. Iba a decir non máis que o podcast, pero sí, por aí ya andará. E nada, aí estedes en obradoirodigitalgalego.gal, vale, para velas. Dito isto, rematamos. Rematamos. Bueno. Digo, rematamos ou seguimos ou temos algo máis no dinteiro? Non, creo que non. Pois por facer así unha breve reseña do que se falou ao principio, que foi interesante para os que chegastes un poquinho tarde, os Nutris que chegaron... Pon a noticia, que non dixemos o da foto. Mire. Esqueceuseme dicir o da foto. Ah, vale. Espera, que teño
teño que quitar a que tiña posta e engadir outra. Entón, dicía que os Nutris, que contounos Álvaro, que chegaron de novo aos Sergas grazas a un fondos europeos que houve De para novo, tal. non, por primeira Non, vez. non había. En Non primaria había. non había en atención primaria. Claro, chegaron novo, de Sí, novo, non sí. digo chegaron outra vez, chegaron de Sí, correcto, especialidade correcto. nova Sí, aos Sergas, digo, sí, porque existían pero non nos Sergas. No, sí. na Entón, privada. era o que quería dicir con chegaron de novos aos Sergas. Grazas a uns fondos europeos que se xestionaron en moitos casos, o sea, prácticamente en todos os casos, mal e arrastro, e que non podo facer das cousas á vez. E que rematados os fondos, os Sergas, aínda que decideu manter a especialidade de nutrición como especialidade, como dixeche Álvaro, Como estrutural, parte do especialidade servizo. estrutural, exactamente, Da carteira de mantela servizos. no servicio, aínda que decideu mantela, recortouna de 90 e cantos a 45 a nivel Galiza. de 95 a 45, é dicir, se en toda Galiza había non chegaba aos 100, agora non chega aos 50, é dicir, á metade, vale? Más da metade, de feito. E pareceme salientable iso. E máis o que vai dicir agora Sandra da foto. Sí, por favor, periodistas, existe unha guía que a puxen 1000 veces, pero se alguén a necesita, podo volver a poñer ou llamando, e deixade de poñer este tipo de fotos que pareceme, bueno, voume calar, sempre que se fala de obesidade. Buscan o morbo, o enganche, non? O medo. Na tele tamén sempre sacan a xente paseando por aí, pero claro, ten que ser xente con obesidade, que pareza que teña obesidade, persoas con obesidade ou con sobrepeso. Entón, por favor, iso, deixa de poñer este tipo de fotos. Por certo, non falamos diso, máis de la mitad de la población gallega supera los umbrales de exceso de peso, pero rebaixan de 15 a 9. Máis da metade, máis da metade, que dá... Somos top. Di Blanco Loureiro que na televisión hai programas centrados niso. Sí, bueno. 300 kilos. Bueno, iso é... Hai que deixar de ver a canle coa D grande. Podían centrarse un pouquiño máis na pobreza, por exemplo. Os da D grande, que agora se chama Max, creo que se chama agora, ou Discovery Max ou unha cousa desta, non trae nada bon. Ningún deses programas trae nada bon. Bueno, Estados Unidos non trae nada bon, normalmente, e agora menos, pero é o que di Álvaro, normalmente o problema desa xente, eu vin algún, é horrible, o médico é horrible tamén, non me cae ben, pero as broncas, e como lles fala, é que é denigrante total, é como, a maioría do problema desa xente é que é pobre, é máis pobre de pagar os tratamentos, supoño. Vou abrir un melón. Non flipades con que haxa xente preocupadísima polo volcán de non sei que illa en Indonesia ou polas inundacións en Centro Europa ou por o que sexa e que non sabe o que se coce na súa poboación, é dicir, ou na súa cidade. Non flipades con iso. O sea, cando che preguntan de repente, oi, e que pasou co avión que se estrellou en Yakarta? Morreron todos ao final, e diste. E pregúntase por Altri e non sabe de que falas, non? Álvaro disto sabe moito, pero falta conciencia de clase, que é o problema. Está claro. Non hai asociacionismo, que non me sabe a palabra. Bueno, abrir un centro novo agora aquí en Vigo, estou moi ilusionada, a ver que tal. Nubeira, non? A Nubeira. Que pasou con a Nubeira? É un centro novo que abriron aquí. Un centro social que abriu en Vigo. A ver como vai a cousa, pero a verdade que estou moi ilusionada, a ver que pasa con iso. Non sei, que te miraban como un cliente, non como un paciente en América. É o resultado de converter a saúde nunha mercadoría máis. Ollo, que está pasando en Madrid. É o paciente o que acaba sendo a mercadoría. Está pasando en Madrid, iso, É dicir, Madrid... En Madrid non só en Madrid. Seguirá peor se deixamos que siga peor. Sí, claro, despois a xente que votou esas cousas ou que non votou dirá
É que é injusto, é que como non vou ter asistencia, é que como non me van dar o tratamento. Pois dirán, porque Sí, é unha aí empresa está. e quere gañar cartos, non te quere cuidar. Aí está o traballo, está a máquina a todo rendimento para meter na cabeza da xente que os seguros privados son a solución e Futuro, que funcionan futuro. mellor, que son máis rápidos. De E aí, despois, de aí, cando un acabe cargado de tratamentos non sempre necesarios e sen ninguén que lle revise as interaccións, os efectos adversos que poidan padecer, ou que vexa os seus problemas de saúde de forma global e como persoa e non por aparatos, ou que se encontre cunha patoloxía grave como un cancro con tratamentos caros e o seguro lle diga que aí non non hai. Non, é, aí é onde Claro. veremos o calibre da desgraza. E moita xente non o sabe, pero de aí ven o IMC. O IMC saiu nun matemático que logo as compañías de seguro utilizaban para ver se che vendían o seguro ou non, e se era economicamente viable ou non. O IMC a nivel individual é unha caca. voulle Non é contestar aquí a Dieguito porque non o din, xa é. É dicir, xa tes espera, eu xa tiña a lista de Sí. espera cando eu estiven en Adeslas, porque cando o goberno de Aznar a todos os militares se nos ofreceu seguros privados, non lo entiendo. Non entendo como os funcionarios vamos á privada mentras os cidadáns os que servimos os funcionarios teñen que chupar a pública, pero bueno, en fin, eu cambiéme a pública, fixen acto de conciencia e cambiéme a pública e agora pois estou esperando a que me fagan unha resonancia, Iso, pero estou esperando e punto. iso vem dun Pero prexuízo. Bueno, continúa, pero aí digo, teño cosas as que dicir. as as aseguradoras xa teñen lista de espera. É dicir, eu non tiña consultas, depende que consultas non as tiña en Ferrol, xa tiña que ir a Coruña. Non as había en Ferrol. E rateanche moito as probas de imaxe, as probas diagnósticas, rateanchas un huevo dependendo de se son máis caras ou non, porque a eles paganlles menos. É dicir, a un médico da privada paganlle menos se receita unha proba de imaxe que se non receita nada. Entón, a min deuseme o caso cando me ian operar, o sea, que tiña mal o xeonllo dereito, de chegar a un tipo, tocarme no xeonllo e decirme, isto é ligamentoso. E eu, pero non vamos facer ningunha proba. Non hace falta, fíate de mí. E recetoume cartílago de tiburón, que dixo, Ai, Dios santo. Para que? en serio, Pobre tiburón. Para é que nin o merquei. Para extinguir os Faltou cabelos, que vale. o de Ana María la Justicia. Claro, Eso lle nin o merquei. Cando ven fun a unha segunda opción, que foi a Riaza, fixéronme o primeiro unha proba de imaxe, unha resonancia magnética e resultou que estaba rotísimo o menisco. Entón, diste, jolín, non? Sabes, eso? Pois, ben, no estado no que vivimos, as elites dirixentes, altos funcionarios, xustiza, etcétera, teñen estes sistemas mutualistas para, digamos, sortear o nivel da atención primaria e entenden, porque verdadeiramente o entenden. Eu teño o privilexio de que eu, se necesito que me vexa o neurólogo, vou directamente ao neurólogo. Pois hai esa concepción dun privilexio que en realidade é falso. En realidade é falso. Pasar directamente a un nivel secundario da atención priva o paciente dunha valoración previa por unha persoa especializada en persoas, en familias, en contextos, sí, que pode entender un síntoma no contexto do corpo enteiro e da situación na que vive esa persoa, que pode determinar se verdadeiramente necesita facer este estudo ou non, se necesita unha valoración por outro nivel ou non, se pode resolvelo in situ con un tratamento ou con unhas indicacións e que ademais vai estar consciente tamén de que outros problemas de saúde ten este paciente, se ademais padece de algo cardíaco, se ademais ten un problema renal, e telo en conta a hora de valorar esa sintomatoloxía. Cando ese elemento central, ese elemento de valoración generalista falta,
acabamos sendo vistos por... Poden ser profesionais maravillosos, non quero que se me entenda mal, pero centrados no corazón, centrados no rin, centrados no cerebro, centrados no sistema hormonal, e a falta dese enfoque global vai someter a estes pacientes a maior risco de intervencións non necesarias, de efectos secundarios que podrían ser evitables, de interaccións farmacolóxicas non revisadas, e ao final tamén xerar incluso dependencias de fármacos que se podrían ter evitado ou se podrían ter limitado no tempo. En definitiva, estamos xerando máis sobrediagnóstico, sobre tratamento, e poden derivarse danos na saúde destas persoas, non? Se non existe ese enfoque generalista. Non é tanto privilexio. Que pasa? Que estamos falando de que, precisamente, se as elites dirixentes do país non pasan pola atención primaria, non a coñecen, non lles interesa, e por iso é o elemento menos potenciado e financiado do sistema sanitario. E por iso o sistema sanitario caerá sobre esa base. Pasará. Pois. Fran. Que? É que estaba mirando aquí unha cousa, pero non hai maneira. Bueno, pois haberá que ir a cear, non? Sí, haberá que facer por irse. A ver que nos di Dieguito aquí, o último, a ver. Que lle den unhas pastillas, para unha A mí, por cita telefónica, ves, como a cita telefónica non é boa. Un médico sustituto, cando estábamos no COVID, deume unhas pastillas para unha fascitis plantar. Ajá. E a miña médico díxome que... Eu recomendote que te baixes o Red Note, a aplicación esta china, está chea de chineses ensinando exercicios para esas cousas. Eu digo, eu sufrín iso a nivel veterinario, a miña veterinaria que é moi boa, ollo, a miña veterinaria é boísima, pero cando a pandemia, cando a pandemia mandounos un croquis de como facer un vendaxe de orella a un can. Imposible. Imposible, non fomos que... A pandemia xerou moitas barreiras na atención e foi moi frustrante para ambos lados a ese nivel. Bueno, pois Álvaro de Teis, médico na Guarda, por favor, cando estea de Guarda, na Guarda, manda mensaxe que vale, aviso. E moitas grazas por pasar a poñer luz nesas tebras que a veces temos tan pretiño da casa e non hai que sair nin da bisbarra case. Obrigado a vos por contardes comigo para isto. Sí, moitas grazas por vir e por aceptar o convite e fala con Nico. Sí, fala ya Nico que veña para o mes. Apretar ya. Apreta. Que veña para o mes, aí para o martes, eu diría que o martes 11 de marzo poderíamos telo, non? Porque este ano en que cadra? Porque entroido a primeiros, Semana Santa. Primeiros de marzo. Sei non porque teño os días libres pedidos. O 3 e o 4. Martes de Carnaval é o 4, creo. Sí. Diría que 11 estaría bien, non? Falaremos con él, seriamente. Bueno, e a vos dicirvos iso, que moitísimas grazas por estar por aquí. Lembrade que mañá na canle de Twitch en galego tedes a segunda xornada da Liga Galega Pokémon e lembrade que para a semana, o 24, teremos o luns de TEA con Melody no que falaremos de o chapeu das meigas. Aí o deixo. O chapeu das meigas. Vai nos traer unha disertación sobre da figura de onde xurde ese look de meiga, ¿no? Esa muller vestida de negro, con gato negro, cunha vasoira rodeada de pocios. Entón, iso, animadevos a pasar tanto o luns que ven como mañá pola Liga Galega Pokémon, a segunda xornada xa, imos ver a ver se hai cambio na cume, a ver se alguén desbanca ao que vai de primeiro e nada máis. Darvos as grazas, como a sempre, vémonos noutra, estou lanzando hoxe sí o tema a tempo
E apenas. E desaudando que lle dou. Chao. Bueno, chao. Non te queixes. Vou, eu vou instalar. Non te deixes. Vou. Veña a comer, que non hai máis nada. Eu vou instalar.